falando do tema na Escola de Música do Consello, que estaba comentando o vídeo que comentaste na anterior, pero ora vai por outro tema. No último pleno, no plan de ajuste que se trasladou para a aprobación, se falaba dun incremento dos prezos da Escola de Música, que ahora mismo cubren o 20% dos servicios, falábase de incrementalos progresivamente a cubrir o 30% dos servicios. Se nos podes explicar como se tramitou iso, con quen se falou, de quen saiu a proposta? Non, a proposta tengo que pasar. A ver, en teoría, se foi ao pleno e incorporouse no plan de ajuste, entendo que a proposta está cerrada. Pero estás falando do veto ou estás falando do incremento? Do incremento que se incorporou ao plan de ajuste que quedou rexeitado no pleno. O plan de ajuste son dúas cousas distintas. Primeiro, o tema que estás comentando, o que está comentando a conselleira, é así, hubo unha reunión co director e falouse de que había que actualizar as tasas con respecto ás escolas de música da provincia de Pontevedra ou da comarca de Pontevedra. Quedou de presentar unha proposta que non a presentou. Outra cousa é que desde intervención pois se estudiaron todos aqueles locales ou neste caso toda a escola de música, os servicios que prestamos entón se mirou que todos sabemos que a escola de música dá 1.100.000 euros de pérdida anuales, entón por iso que con David se comentou ese tema e dixo que iba a facer unha proposta que iba a falar cos pais para que sí que se reconocía que realmente que era comparado con outras escolas de música que había que funcionar. Independientemente disso, iso queda aí. Iso queda aí. Iso se falou e se foi. Outra cousa é que desde a intervención que se fixo un plan de ajuste, non só da escola de música, iban outros puntos, outras formas de recaudar ingresos. Entón, aí tamén se propón que durante hasta o ano 2016, creo que era así, ou 2000, non recordo. Creo que era un pouco máis. Ou 2016 ou 2020, que había que ir intentando incrementar a medida que fuera para que iso non dera ese gasto. Iso está no Departamento de Intervención, agora non se pode, non se sei exactamente. Sí, eu imagino que a proposta de intervención será a que se incorporou no plan de ajuste que veo o pleno. Imagino que será esa. Entón, a porcentaxe debemos entender que partir de intervención, de chegar hasta o 80% do tope de partida. De intervención non é do goberno. De intervención non é do goberno. É unha proposta tamén bolsa. Intervención faz as cousas, independentemente de que fan os seus informes, que aconsellen e tal, e nos tomamos a decisión. Entón, se neste ano, porque esta proposta que habíamos falado, era como 2014. Era para actualizar as tasas no 2014. Esas que falamos. Sí, se comenzaba nese ano. E, lógicamente, cada ano... Eu creo que eran 6 anos, creo. No, pero eu referíame por si o que intervención trasladou ao pleno no plan de ajuste será o que se falou co profesor da Escola de Música. Aclarado, non? Si, de todos modos, no pleno non quedou claro. No Claro, das eu creo que entendiese que era a proposta do director da Escola de Música. A primeira proposta do tal, fálase, non saliu de David, senón saliu do goberno, saliu da reunión, de varias reunións que se llaman mantenido co director da escuela, oye, que así non podemos seguir. Ele dixo, bueno, pues vamos a actualizar, vou a enterarme eu como están as demais escolas de música, a profesión compartida e intentar actualizar. Iso sí, outra cousa é o plan de ajuste. Xa, non se queda claro. Eu creo que cando leas a acta do pleno, mirarás, cando se referiu o tema que se dixo, como se traía tiches, foi unha tixa, e aparte creo que ten que estar literalmente no chisme, porque se ves o vídeo que está grabado en vídeo. Eu creo, a ver, pode ser... É unha proposta do director da Escola de Música. A ver, eu non explico ben, pero pode ser interpretar perfectamente, que tampouco non é unha proposta miña, nin dela, nin do director da escuela. Foi unha proposta conjunta. Bueno, como salimos deste marrón que está dando 100.000 euros de pérdida? Bueno, pois normal, cal é o normal? Pois
reducir personal, reducir tal ou incrementar ali. Poden facer os pais un esforzo conforme están facendo noutra escola de música, poden facelo, pois vamos a intentar, vamos a empezar. Está intentando de alguma maneira, miralo, a mí non me presentou a proposta. Outra cousa é o plan de actuación.